Sindicato Nacional de Comisións Obreiras de Galicia tense definido como un sindicato de homes e mulleres. Dende esa óptica, o compromiso na defensa dos dereitos das mulleres e da igualdade é un compromiso do sindicato do conxunto da organización. Este 8 de marzo é unha data para as Comisións Obreiras de Galicia de celebración, pero tamén de reivindicación da igualdade. Eleccións sindicais pensando en feminino. Na procura dunha maior conciliación para traballadores e traballadoras. Promovendo o desenvolvemento de plans de igualdade das empresas galegas. Rompendo o teito de cristal nas estruturas do sindicato. Son necesarias máis medidas a prol da igualdade nos convenios e na negociación colectiva. A xuventude de Comisións Obreiras en loita pola igualdade. A corresponsabilidade como estrategia para a consecución da igualdade no traballo. A igualdade é algo por conquerir, tanto no sindicato como na sociedade. Feminizando a saúde laboral. Combatemos e condenamos a violencia de xénero na sociedade galega. A nosa acción reivindicativa na negociación colectiva no diálogo social, as reivindicacións de xénero forman parte indisoluble das nosas propostas e das nosas alternativas para facer efectivo iso que preconizamos que a igualdade entre homens e mulleres sexa o máis pronto posible un feito. As Comisións Obreiras de Galicia conmemoramos o Día Internacional da Muller de 2010 en clave de igualdade. Por o emprego e